Este Nadal, dende o Conservatorio Profesional de Música da Coruña, queremos compartir convosco unha mensaxe especial. As persoas que enchedes o noso centro co voso talento e adicación, as que traballades con esforzo para facer do conservatorio un lugar ilusionante, as que dende o patio de butacas respondedes con cariño e aplausos, grazas por este ano. Neste 2024, despedimos a alumnado que rematou a aventura nas nosas ensinanzas, mais tamén a compañeiros e compañeiras que adicaron moitos anos entre as paredes do conservatorio. Convidámosvos a seguir creando connosco. A música é a nosa linguaxe e cada nota é unha ponte cara ao futuro. Para este 2025, agardamos que os vosos desexos sexan unha realidade, cheos de música, fraternidade, saúde e incluso algún que outro capricho. Felices festas e un próspero ano novo.